A Consellería do Mar vén de asinar un convenio de colaboración coa Asociación Nacional de Productores de Acuicultura Continental co fin de promocionar a troita de cultivo e fomentar o seu consumo incrementando así a súa competitividade. No marco deste convenio desenvolveránse accións como a creación de receitas nun website gastronómico e informativo da troita, realizarase unha xornada de presentación e comunicación aos medios e imprimiránse máis de 5.000 recetarios deste peixe. Para impulsar este sector, o departamento que dirixe Rosa Quintana asinou este documento por un importe de máis de 18.000 euros, sendo cofinanciado polo Fondo Europeo da Pesca nun 61%. A Asociación Nacional de Productores de Acuicultura Continental é unha entidade privada sen ánimo de lucro constituída por 23 socios e 28 piscifactorías que representan o 25% da producción nacional e o 100% da producción galega. A Asociación Nacional de Maioristas de Peixe de Mercas e a Confederación Española de Pesca veñen de presentar unha campaña de consumo de peixe e mariscos. Esta iniciativa enmárcase dentro do lema Disfruta comendo peixe e servirá para divulgar un ano máis as propiedades saudables e nutricionais dos produtos do mar e da acuicultura para recuperar un mercado retraído como consecuencia da crise económica na que o consumo de peixe nos fogares reduciuse no último ano. A Xunta de Galicia vende blindar inversións por 391 millóns de euros en novos gastos ata o 2015 para sanear as rías galegas. O goberno galego xa rematou e está executando 126 obras hidráulicas para sanear as rías, o que supón unha inversión de 300 millóns de euros. Dende abril do 2009, o Executivo eliminou 136 puntos de vertidos. O novo decreto que prepara a Xunta en colaboración cos concellos permitirá que estes cedan, se queren, a xestión das súas depuradoras á Administración Autonómica. Na actualidade hai 120 depuradoras das que a Xunta xestiona 26 e nos próximos anos o cálculo é de chegar ás 150 depuradoras en total. É unha necesidade a de sanear as rías nas que hai zonas calificadas como C no caso de Ferrol e a decisión do departamento que dirixe Rosa Quintana é reubicar o marisco producido nestas zonas noutro lugar para poder comercializalo. A Cofradía de Mariscadores de Ferrol ve con moita preocupación o aumento do furtivismo que se ven producindo nos últimos meses. O patrón maior, José Luis Estévez, confirma que cada vez obsérvase máis xente nas praias, realizando prácticas ilegais, o que se suma a escasez de efectivos de vixiancia dende a Consellería do Mar. O que reclamamos é que se poda meter máis policía autonómica, porque son os que de verdad actúan algo. Os guardapescas están moi restringidos e lo que hace falta é que venga máis policía autonómica e lo principal é que sanee as rías e que le den puestos de trabajo a toda esa gente que está de furtivo. Na última campaña contra o furtivismo expulsáronse da ría de Ferrol máis de 560 persoas, aínda que Estévez lamenta que o sistema de vixiancia establecido pola Xunta sea rotatorio e deixe de lado algunhas rías. A cofradía conta agora mesmo con un só mariscador a pé, cando o patrón maior desearía que a maioría dos furtivos traballasen de maneira legal, limpiando os fondos e acadando canto antes o obxectivo de saneamento integral da ría de Ferrol. Es una almeja que se cría en los canales de la ría y hay que llevar unas varas de 30 metros, 30 y algo, y está yendo sobre 11 personas, otros meses 14, según el tiempo. Y el resto estamos dedicándonos a labores de reparqueo de marisco de la zona C de las Pías para el resto de la ría. As vendas no mercado central de A Magdalena en Ferrol comezan o mes de setembro tímidamente. Os operadores afirman que a crise notase en todos os sectores e as familias teñen que buscar como xestionar un orzamento mensual en moitos casos máis reducido. Aún estamos empezando, pero ya se ve el ambiente. No digo nada porque la crisis es para todos. Y la gente, mira, la gente de las amas de casa, el pescado menudo va más caro que la merluza. La merluza está a un precio razonable, pero tampoco tiene venta. Entonces yo no digo nada. Si la gente no tiene, no puede comprarse. Hay que gobernar. Os prezos, sen embargo, non baixan, xa que a cantidade de peixe nas lonxas é moi baixa, comparada con outros anos. O existir menos peixe, o prezo sube, sobre todo nas especies máis demandadas.
A pescada é un dos peixes que se aferra ao seu prezo e aguanta moi ben as fluctuacións frente a outras variedades. Sardinitas moi buenas, a 4 euros la docena, que unha docena pasa de quilo e medio porque é moi grande. E yo vendo por docena, hai quien la vende por kilo, pero bueno, se sale mejor por docena. E el jurelito a 2 euros, moi bueno, eh? E despois, mira, a mochita a 5 euros, bacaladito, porque como está en veda, hai un cupo e non poden pescar máis que aquello, pois é o máis caro que viene a 5 euros. E despois tienes aquí unos sarguitos a 10 euros, merluciña a 7, la mega carísima porque non la hai, a 9 euros, e pouco máis, unhas anillas de calamar e unos calamarpiños aquí, estes van a 14, la ría e estes a 7. Casi sempre hai máis ou menos lo mismo. Yo soy vendedora de choco, soy vendedora de pulpo, pero el pulpo a 10 euros, pequeño, entonces, nena, como no se vende, no lo traigo. Tengo muchas encargas, pero a un precio moderado, porque es un crimen, todo lo que viene es carísimo, ¿sabes? Porque hay muy poquito. Si hubiera cantidad, venía barato. Y después, lo más barato que hay es el jurelo, que está en comida, y el pancho, que también está en comida, porque es con la vendimia, el jurelo está riquísimo, que es la época, ¿no sabes? Con la castaña y la cereza.